Esta es una casa singular, integrada en plena naturaleza, rodeada de árboles centenarios, pero sobre todo es un hogar, el que durante 23 años han compartido Miguel, Rosa y sus dos hijos. Toda una vida que puede acabar bajo los escombros. Non me acabo de creer, por eso non son consciente, o sea, non son capaz de facerme a idea de que eso vai a pasar. Este proceso pois o que crea é un desasosiego que na familia pois vai pesando e día a día pois vaise acumulando, porque o descanso non repara ese tipo de cousas. Pero hay fecha para la demolición, jueves 9 de la mañana, culminará si nadie lo remedia 25 años de conflicto desde 1990, cuando tuvieron su primera licencia, anulada tras la denuncia de un vecino por estar a menos de 50 metros. A partir de ahí, conflictos judiciales, informes técnicos contradictorios y un PXOM anulado, el del 2003, que dejó su casa en situación irregular. Ti abordas ese proceso aportando toda a documentación, as tasas, os impostos, recibes un trato totalmente despreciativo e cando xurde algún problema, en vez de solucionalo, moitas veces a administración toma parte para faguerlle daño e incluso para intentar arruinar a vida de unha serie de xente, que é o noso caso. Cree que está pagando su pasado, el de líder vecinal que se enfrentó a un gobierno para luchar contra una depuradora que resultó ser ilegal. Vou a falar de proceso inquisitorial porque a semellanza co proceso inquisitorial consiste en que a Inquisición anotaba todo nas súas actas. Lo paga con su hogar, una casa singular del arquitecto Fernando Blanco, ejemplo de integración en una sociedad que dice querer luchar contra el feísmo. É unha casa singular, pero fundamentalmente é un fogar. Non podo entender que o delito que conleve en este caso, que non está ni en terreno público, ni lle afecta a nadie, sea a demolición. Que me precinten, que me boten da casa, que me deixen sin os servicios, que me digan que teño que pasar 7 meses na cárcel. O que non podo entender é que digan que o teña que destruir. A esta lucha se han unido representantes del arte y de la cultura que han llegado a convertir esta casa en un museo. Con una exposición pidieron que la casa siga en pie. Pois hubo que mobilizarse como amigos e como xente que nos dedicamos á creación, que por definición temos que estar en contra da destrucción, non? A acción vai ser unha acción de por favor, que estades a facer? Ya han pedido que se incluya en el inventario de patrimonio cultural del Concello una casa en la que no hay maletas hechas. Non, porque hai unha cousa. Vamos a ver, primeiro que se resolvan todas as cuestións non é cuestión de que porque a administración se crea aquí os reyes do mambo, veñan aquí e veña, ale, veña, desahuciámolos por o río abaixo vai. É que ten que haber unha solución a 23 anos da miña vida, non pode ser que de repente me digan que dun plumazo esos 23 anos se van. El nuevo PXOM legalizaría la vivienda, así que de momento seguirán tratando de salvarla y recurrirán la orden de derribo, porque paradojas, mientras la depuradora ilegal contra la que luchó Miguel sigue en pie, su casa puede reducirse a escombros.